A procesión das Mortallas protagoniza un ano máis as festas do Nazareno. Vivirase unha programación variada e con gran protagonismo musical, dende a Panorama e a París de Noia ata o último que cierre ou bandas de gaitas. As celebracións non rematan co fin de agosto, senón que setembro ven cargado de festas. O Nazareno regresa á Pobra do Caramiñal do 18 ao 21 do vindeiro mes, polo que o municipio vivirá unha das súas citas festivas máis importantes e recoñecidas. Son unhas festas que chegan pois xa rematada como quen día a temporada estival. Por eso que é importante dicilo, por eso desde o Concello pois facemos un esforzo co Nazareno, porque xa son nunhas datas que non é tan doado pois atraer xente de fora á Pobra, porque xa todo o mundo está un pouco en plan, en modo traballo, en modo estudios, e bueno, creemos que hai que facer un pouco unha aposta máis ambiciosa pois para conseguir precisamente pois atraer a xente ao noso Concello. E iso ao final vai a repercutir un pouco pois na hostelería, no comercio, un pouco en todo, non? Porque cando hai xente, a roda móvese, a roda económica móvese, e iso tamén é no que nos centramos cando preparamos un pouco a programación das festas do Nazareno. Xa que a chegada de visitantes repercutirá de forma positiva na economía local. Trátase dun cartel ambicioso e destacou o traballo en conxunto coa Comisión de Festas. O Nazareno arranca o venres 18 de setembro e o fará con música. O viernes temos un grupo daqui da Pobra que é Colocón, un grupo de rock. Temos outro grupo, o último que cierre. Temos un grupo de rock o venres, un grupo moi importante que é o último que cierre, que ademais é o seu único concerto en Galicia, entón iso vai a facer que tamén sea xa un atractivo, non? E é unha banda de rock que creo que vai a gustar. E tamén, bueno, pois van a ser os teloneros un grupiño da Pobra, que é Colocón, como xa dixo José, para que tamén teñan, como xa digo en outras ocasións, ese espazo, un grupo local da Pobra, pois que teña un espazo nas súas festas, non? O sábado será o día forte das orquestras. Temos a París de Noia e máis América. E temos unha banda de música do Rosal. Este ano esta banda foi a Holanda a un concurso de bandas mundial e quedou de número 4 e de número 1 en Europa, así que é unha gran banda. Temos unha banda de gaitas de Forcarei, unha banda composta por 47 componentes. E o domingo será a quenda da procesión das Mortallas, o principal atractivo do Nazareno. É única no mundo tamén, porque hai outras procesións, pero non teñen as características que ten esta procesión de levar os ataúdes. Despois temos bandas de música e bandas de gaitas. E o fuerte, a seguinte parte, a noite, con Olimpos, é unha banda de gaitas de San Xoán de Páramos. O luns pecharase as festas, será o derradeiro día de celebracións e haberá propostas para todos os públicos. Temos a Panorama, á noite. Mais unha banda de música, bandas de gaitas e grupos de gaitas, non? Para a xuventú, para os rapaces, temos a festa Holi, que xa é unha tradición aquí, xa levamos xa de cantos anos, 30, non? E os fogos artificiais e o espectáculo de dron será un dos peches deste Nazareno, aínda que nesta ocasión comezará ás 12:15 da noite. Isto xa vimos facendo os 2 últimos anos, que se fixeron con drons, porque, bueno, a Panorama ten que tocar 3 horas, non pode empezar antes das 9, bueno, a Panorama ou outra orquesta que tuveramos, neste caso é a Panorama. Entonces, bueno, pois para respetar esas 3 horas de contrato que temos, vai de 9 a 12 e eses 15 minutos é para que a xente lle dé tempo a chegar ao Paseo do Areal, que é onde mellor se van a ver o espectáculo de fogos artificiais e de drons. Decir que este ano hai un pasiño máis no espectáculo de drons, vai a ser, así como ano pasado houve 3 imaxes personalizadas na Pobra, este ano vamos a ter máis, donde vamos a poder ver imaxes relacionadas co noso Concello, pois no dibuixo que van a facer os drons, non? Logo agarda que o tempo acompañe para poder disfrutar deste espectáculo de drons e fogos artificio que promete sorpresas.